ideal non é un mundo onde se renega precisamente da túa realidade, das túas circunstancias, das túas características innatas. Creo que chamarlle características innatas pode ser un primeiro paso para darlle unha volta. Sí? Son as túas características innatas, que se chaman home ou muller, naceu. Non é un mundo que ten en conta a diversidade. Porque a diversidade ten que pasar por ter en conta quen eu son, non? A miña realidade material. E que ao mellor temos que facer este exercicio de dicir, e co sexo pasa igual. Hai unhas características innatas e telas en conta e respectar ese ser humano e a súa realidade. Porque todo isto roza moito o irreal, o surreal. É que eu sinto... Xa. Pero hai unha realidade en ti, unha realidade material. E incluso ti como persoa tes que reivindicar esa realidade. E logo rachar co xénero. Desde esta realidade. Hai que pensalo. Agora, teño seguro que a túa realidade material é a que é, debes respectala e incluso exixir vivir nun mundo que a respecte e que a teña en conta. É todo superficial. Roles, estereotipos, o que é a vestimenta, todas estas cousas, isto, en certo modo, é superficial. Para ti é importante, por suposto, e nadie cho nega. Pero é superficial. Cando o pos aí no peso coa túa realidade material, con quen ti és, con o que ti és para estar no mundo.